Ola rapaces e rapazas. Hoxe vamos a explorar esta casa abandonada outra vez con noso amigo Xavi. É un clásico do canal. Igual, bueno, xa hai varios vídeos con cada amigo meu. Así que nada, vamos a entrar. Me cago en todo. Comprara unha linterna, pero olvidouseme na casa. Entonces, bueno, pois vou ter que poñer o flash do móvil. Bueno. Isto está máis oscuro que a última vez. Está moi oscuro. Por eso quería traer a linterna, pero bueno. Aquí temos un chinero. Que es un chinero? Un mueble este. Creo que se chama chinero. Non estou seguro. Yo le llamo alacén. Tamén. Tamén. Isto. Un caixón. O banco, última vez, non estaba aí, A última vez que entrei aquí non estaba ese banco. Pues acá no puso. A saber. Mira este banco pequeño. Ay, qué mono. Un banquito, estou pensando que era un caixón. Aquí hai outro. Que está roto. Vale. Muy bajito, ¿no? Para sentarte. Sí, a verdad que sí. O sea, si fuera a esa altura, pues había otro banco. Hostia, hai unha mesa aí. Cociña de leña. Un pouco pequena a cociña de leña. Como moi fina. Pajilla, botas. Ainda hay aceite. ¿Cuándo se abandonó esto? Por los 80, por aí. A verdad que ¿Y cómo es que el aceite está tan bien? non sei. Ao mellor é máis novo. Isto un coitelo así. Guau, os ganchillos para poñer as tazas. Dios, que cuco. Eso mola moito. Mira isto, que chulo. Está moi guapo. Mira os cerillos. Ainda ten. Marca. Sí. Vamos a continuar vendo a casa, a ver se ten aquí algo detrás. No, unhas bolsas. Era máis aí, chica, mirar o que hai dentro. Bueno. Este, azul. Eso. É algo de ferro. É para poñer aquí, supo. ¿Y esto? O sea, esto como abre. Tirar un pouco para arriba e para No, pero atrás. eso es fijo, no es como... No, a miña é isto, tiras para arriba e para atrás. Pues non vale. Tatas que, bueno, estuve aí unha cousa. Ti fíjate, isto é unha vela, unha botella. Sí. Que tenías esa luz. Non hai luz, non hai bombillas. Na miña aldea a luz chegou nos 80. E aquí hai unhas puntas aquí no teito para colgar cousas. Aquí tamén. Vale, en todos lados. Eso nunca o vi eu. Bueno, aquí no mueble, no armario este, hai roupa. Buah, sí, das bellas. Esta silla estaba lá en... Na casa. Sí. Vamos dicir o nome. Aquí andan os ratos a comer cousas. Bueno, vou no tirar. Non ten nada. O techo tamén. O teito, sí. E a mí aquí te la roupa. Un vestido negro para ir a un enterro. Que isto é un chubasquero. Comido polos ratos tamén. O camisón. De atascado. Para descomposta a silla. Mira eso, para lavar a cara. O tenían aquí na cama. Sí. As habitacións poñen a veces. Sí, este non cae como os outros. É pequeniño. Ai, Dios, que asco. Aquí guardaban a leña. Para a cociña de leña. A escaleira, que arreglaron, ya acoplaron unha parte mal. Fixeron un Frankenstein. Está aí o desván. Arriba. Aí sí. Subimos. Non sei eu, Depende de como este o curso. Cuidado, que vai caer isto. Isto é... É pastelán, non? Si, este é un lavabo. A ver, coño aquí. Están as vellas. O sea, quitaron as vellas para poñer as de madeira. Sí, hai unha de aluminio así máis nova. Outra silla. Pero creo que ya puseron que non se estaba abandonada para que non entraran por detrás. O curso do viño.
Dios. E mira, que caixa maciza, Joder. Una pata, silla. Bueno, este é o baño. O tellado é novo. O teito é novo. O tellado está mellor co da miña casa, No, o teito, porque isto ten... O tellado, o teito, digo, sí. Este ten lijas de formigón. O mellor non é do... Isto é novo, o Eu tellado. diría que abandonaron polos 80, pero o mellor non, Vem un coche polo camiño de lá. Pero... Habría que ter cuidado ahora. Isto é outra habitación. Teño o flash posto, sí. Pensaba que non teño flash. Bueno, fondo. Mira, Esta ventana, a primeira vez que entrei, non estaba, Estaba no meu estado. Esta ventana non estaba, podías entrar, de feito, a primeira vez que entrei, a porta estaba toda sellada e só podías entrar por aquí. E era ao revés. Os mejos. Que cambiaron a... Vou explicar. Cambiaron a entrada. Aquí teño un montón de papel higiénico. Aquí non sei ninguna delas. Outra silla destas. Vou explicar. Esta casa chamanlle a casa das meigas. Porque aquí debe levar máis anos que... O sea, debe levar desde antes dos 80 abandonada. Alá polos 80 ou 90, pois cando só estaba abandonada, empezaron como a cheirar comida aquí neste, que viña daqui desta casa. Entón foron a mirar e había dúas chavalas e dúas rapazas tiro la mesilla. Había dúas rapazas cociñando aquí. Ou eran ocupas, pero, o sea, probablemente xen ocupas, pero mola máis pensar que eran meigas. Así que nada. Joder. Nada máis que eso non Home, imagina ir a unha casa abandonada para cociñar aí. Algo raro ocupas nos 80, non? Digo eu. Entonces, mellor pensar que son meigas. A ver que hai de baixo. Aquí están as zapatillas. Hai Hai un... bota. Eu non sei que é iso que colga. O que colga. Sí. Non será desto que tiñan para lavar o estómago. Que lle metían un cable... Un cable. Sí, que o vi no museo, Lle metíanlle como un tubo por aí con auga quente. O bowl a saber que ten dentro. Ao mellor non ten nada. E aquí hai unha escoba. Aquí hai un serrucho e unha serra de leña. E hai outro serrucho. Hostia, que me caigo. A ver. Un momento. Pisar o móvil. Cual? Hai un serrucho e unha serra de leña. E outro serrucho. Cuidado que había un buraco aí, Si, ando baño. Pois non sei que carallo é. Espera. Vamos sacarlle así e buscamos por Google. Onde dices que hai un serrucho? Aquí abaixo. Aquí hai ferramenta. No, vamos, se queres. Hai esa pote nada máis. Miraches que había dentro do bull? Non hai nada. Está grabado. Para que despois o ves. Non creo que suba. Sabe que podo volver calquer día. Non sei que estes sitios a min... Non me pega que non vexo nada. No, peguei a merda que está lá ao pisar. Bueno, non se nota moi ben na cámara, pero eso é do forno. Bueno, creemos que é do forno. É como que non se nota moi ben na cámara. Ten como volumen. Despois eso é a ventana de do fallao. E aquí estamos a mirar, non vamos a entrar, que non se pode entrar. Bueno, pódese, pero non se debe.
hai unha cova, unha mina de auga, mellor dito. Estou pinchando co... Pois aí está. Se baixo xa non volvo a subir porque non podo. Debe haber un bicho andando por aí, porque escoito uns pasos entre a maleza. Son os jabalíes, os empezan as batidas e andan escapados. É como nos cazan a nós, os jabalíes, os cazadores. Bueno, abandonamos a casa abandonada e agora estamos aquí nunha leira de miña pertenza. E aquí un panal e aquí está a colmena, metida baixo terra. Leva tempo rota, por suerte. Así que nada, vamos a avanzar por aquí monte a través como se chama o canal para seguir o camiño que se fixo polo 2014 porque antes era un camiño de grava. Ala, veña, vamos. Bueno, rapaces, chegamos a esta capilla que vou gravar ahora, pero creo que me van ver gravar. Anda un cazador por aí mirando as obras porque viña de cazar e ahora está mirando as obras aí. Esta de aquí é a capilla. Agora vou mirar por detrás. Foi moi gracia. Ven de cazar, ademais levaba o chaleco, a visera, e a jaula do can levaba no maletero, e pare o coche e ponse a mirar a obra. Bueno, aquí se vese por dentro. Ten aí un mini santo que parece máis un muñeco de acción. Por dentro máis bonito que a do vídeo da anécdota. Esta é da mesma época. E por detrás, isto por detrás, solo ten o cruceiro ese. Ven un coche por aí, quero ver quen é. Anda mirando a obra. Hostia, é feísimo. Ademais, ese é da cuadrilla que coñezo eu. Aquí hai unha pía. Bueno, pois hasta aquí o vídeo de hoxe. Vamos a ver se encontramos algún cazador máis, que hoxe empezan as batidas. Ala, veña, hasta a próxima. Tadeu. Poñe a rodilla e poñe nun pilolo. Joder, que hostión. Me cago en... Pero... Salta. No, pero, Tadeu, ponte atrás e salta, apoyándote do pau. E ahora aí, salta apoyándote do pau, para balancearte. Tu peso máis que ti. Va, pouca cousa. 20 kilos. Joder, tío, non me das aí. Se me colles así, que... A ver, espera. Non derrapo. Dame a man. Aí, vou levar o pau de recordo.